da 14ª edición xa de Ruta de Pinchos. Este ano creo que xa foi un ano de récord de participación, con 34 establecementos, e récord tamén de venda de pinchos, con máis de 14.000 pinchos vendidos. Que, bueno, que despois de eu creo que pensaba personalmente que iban a ser menos pinchos. Son moitos bares, pero, bueno, creo que respondeu moi ben a xente a esta iniciativa, que sempre responde moi ben. Tamén agradecer a todos os hosteleiros polo gran esforzo que fixeron durante estes 10 días con esta ruta, porque non é fácil compaxinar a cociña co traballo. Entón, eu creo que é un darlle as grazas por este esforzo. Tamén a todos a xente que está implicada de unha maneira ou outra nesta ruta de pinchos, tanto colaborando como proveedores, por outro esforzo extra. Despois do Nadal, eu entendo que son datas complicadas e creo que temos que responder todos moi ben. E tamén agradecer aos veciños do barco, que creo que son unha gran parte, ou a parte máis importante desta ruta, que sen a súa colaboración isto non podería ser posible. E, bueno,